Bueno, pois empezamos, se queredes. Bueno, bo día e grazas por vir. O obxectivo desta rolda é explicar a nosa posición coa proposta de dictame que fixo o Partido Popular da Comisión de Estudo sobre a reforma forestal e sobre a prevención e extinción de incendios forestais, e tamén explicar as nosas enmendas que presentamos a este dictame. E temos que comezar dicindo que en termos xerais este dictame parecenos totalmente insuficiente e que ademais demostra por varias cuestións que non existe vontade real de levar a cabo transformacións para que realmente non volva a acontecer este problema no noso país. Por desgraza, isto non é novidoso. Cando comezou esta comisión xa dixemos que había moitos indicios de que non se buscaba chegar a acordos e atopar solucións reais. Excluíuse a primeira forza de oposición, excluíusenos a nosa, En Marea, e agora vemos que, de novo, pactando co Partido Socialista, intuímos que vaise negar dar un debate real e que van a pactar as enmendas que lles interesa co Partido Socialista, pero que realmente non van a querer escoitar as voces críticas co seu modelo. E digamos que en termos xerais o resumo é ese, que non queren cambiar o modelo, e é un modelo que se demostra fracasado dende hai moitos anos. Despois Davide entrará polo miúdo a falar das enmendas, pero digamos que non hai unha modificación dos problemas estructurais que están detrás dos incendios forestais. Non se modifica nin o modelo, nin a aposta polo modelo de monocultivo en extensivo, non se atalla o problema da superficie agraria útil do noso país e síguese apostando por un servicio de prevención e extinción de incendios forestais cada vez máis privatizado. Nos levamos moito tempo dicindo que a única maneira de que exista un mando único efectivo é ter un único servicio público 100% público para que realmente este coordinado, e o Partido Popular continúa pois abrindo a porta ás empresas privadas cada vez en maior medida. Hai dúas ausencias neste dictame que nos parecen especialmente relevantes e que amostran, como decía, que non existe vontade real de atallar o problema, sino que o único que se busca é dar un par de titulares. Por unha banda, non se contempla en ningún punto o aumento de recursos humanos nin de recursos económicos para levar adiante todas estas medidas que propoñen. Por só dous exemplos concretos, pero que son, en xeral, desenvolven obxectivos para os distritos forestais, pero despois non dotan a estes de ningún tipo de recurso, ou o mismo para os centros de formación e experimentación agroforestal. Entonces, nós entendemos que sin estes recursos económicos todo vai quedar nunhas medidas que non se van a levar adiante. E, por outra parte, tampouco vemos que exista ningún mecanismo de control ao que propón este dictame. Nos, neste sentido, presentamos unha enmenda que se cadra é a máis importante, de crear unha comisión de seguimento, porque entendemos que, senón, todas estas medidas, se non teñen un control externo ao goberno, despois non se poden levar adiante. E facemos esta afirmación baseándonos nas experiencias precedentes. Os dous exemplos máis recentes que temos e que vemos como nin os discursos, nin siquiera os propios textos legislativos aprobados se cumplen, podemos velo no anterior plan forestal, que xa falamos moitas veces do incumplimento deste en moitísimos puntos, e tamén nas 30 medidas anunciadas por Feijóo despois da catástrofe dos lumes de outubro. Estas 30 medidas no seu momento servíronlle para evitar facer ningún tipo de autocrítica, non asumiron ningún tipo de responsabilidade política, e a día de hoxe, prácticamente un ano despois, non sabemos en que se concretaron estas medidas. Non houbo ningún tipo de avaliación e vemos como foron titulares, pero que a día de hoxe non se puxeron en marcha ningún tipo de medidas. Nos creemos que o problema é que o Partido Popular utilizou esta comisión para facer propaganda de que iban a cambiar, pero en realidade non entenderon que o problema dos lumes forestais é unha causa, o sea, que os problemas son do conxunto do territorio. Non se poden pôr medidas parciais. O Partido Popular continúa pondo medidas parciais e non atalla os problemas estructurais do país. E antes tamén de darlle paso a David, tamén mencionar que volvemos a criticar que moitas persoas nin sequera foron escoitadas na comisión, vetaron a moitas propostas da oposición. Tamén queremos recordar, e parecenos significativo, que nin ENCE nin a UME se dignaran a comparecer nesta comisión cando estaban convidadas, e parecenos significativo porque algo, moito terían que calar para non poder vir aquí a dar explicacións e a comparecer. E despois, como decía, antes de darlle paso a David, tamén queríamos mostrar o noso apoio, por unha parte, ao pobo grego, polos lumes forestais que viviron e que, por desgraza, levanse por diante o noso territorio, pero tamén se levan por diante vidas humanas. E tamén, por último, darlle o noso apoio aos axentes medioambientais que están en folga estes días, que ademais a Xunta de Galicia continúa sen escoitalos e que ademais impúxolles
uns servicios mínimos que son totalmente abusivos e dende aquí pois tamén queremos saudar as súas reivindicacións e esperamos que dunha vez por todas a Xunta de Galicia os escoite e que lles conceda pois unhas condicións laborais dignas. Bueno, grazas. Bos días a todos e todas. Como ben dixo Paula, esta comisión de incendios forestais non foi máis con a cortina de fume do Partido Popular para ocultar pois moitas veces a súa incapacidade a hora de xestionar a problemática dos incendios forestais que temos no noso país. Nos entregaron un ditame no que nós non participamos, un ditame que elaborou o Partido Popular, onde vetou o resto de grupos a elaborar esas conclusións, esas recomendacións finais que deberían de marcar o que é o futuro nos nosos montes nos próximos anos. E, polo tanto, pois, bueno, como organización de Marea, pois, nos vimos na obriga de enmendar ese texto nas partes que nos víamos que eran irrenunciables. A Marea presentou 38 emendas ao ditame con máis de 112 puntos de adición que atinxen desde a planificación e a ordenación forestal. Pensamos que a Xunta de Galicia debe incrementar os recursos orzamentarios, como xa dixo a compañeira, e de persoal para eses distritos. Pedimos que as comisións de simplificación que o Partido Popular recolle no seu ditame de simplificación normativa, pedimos que en ningún caso repercuta negativamente no noso medio ambiente a hora de otorgar licencias ou permisos. Pensamos que unha simplificación normativa pode ser boa para todas aquelas agricultoras ou gandeiras que decidan emprender unha actividade, pero nunca a costa de que acabe repercutindo no medio ambiente. No que é a ordenación de especies forestais, pedimos xa que xa basta dunha vez por todas, xa chega de plantar especies pirófitas, non queremos que se aumente a superficie arborada do xénero eucaliptus. E máis, pedimos que se empece a reducir naquelas zonas que son de vocación agraria, onde o eucalipto foi collendolle espazo aos terreos, á superficie agraria útil, así como os espacios que están protegidos con algunha figura, como pode ser a Rede Natura ou espacios de protección de interese. Na xestión conxunta do monte, na profesionalización dos silvicultores, tamén pedimos que se incrementen os orzamentos e dotación de persoal para os centros especializados de formación agroforestal. Pedimos na multifuncionalidade, porque o monte non é só foresta, senón que tamén hai moita gandaría, sobre todo en extensivo en zonas de alta montaña das provincias de Lugo e Ourense. Pedimos que se incluya un seguro específico para o caso de perdas de pasto de gandaría en extensivo por mor dos incendios forestais. Tamén pedimos, e isto vai ser unha emenda irrenunciable por a nosa parte, que en ningún caso se contemple neste ditame a utilización de cultivos enerxéticos para a produción de biomasa, posto que creemos que isto o que faría é agravar a situación, aumentar a superficie de eucalipto, de porte baixo, asilvestrado, etc. As comunidades de montes en Mancomún, vemos como a Xunta a día de hoxe as ten totalmente abandonadas. Pedimos que se realice un plan para revitalizar estas figuras fronte ao abandono, a dinámica de abandono que ten a Xunta de Galicia, que se recoñezan os montes veciñais en Mancomún como unha titularidade veciñal comunitaria e distinta, aunque sexa en pé de igualdade das titularidades públicas e privadas. Pedimos xa, este é o punto máis, tamén o comentou a compañera Paula, vai ser o punto, penso que máis quente de todos, posto que despois dunha comisión onde pasaron diferentes expertos por ela, pois na recomendación 52, o Partido Popular non quere mudar nada do que hai agora mesmo no sistema público de prevención e defensa contra os incendios forestais, público-privado, porque xa o ten medio privatizado. Propón crear unha comisión de expertos. Dende Marea pensamos que xa pasou xente cualificada por esta comisión e que xa nos deu as claves para saber como ten que ser o servicio. O servicio ten que acabar ca atomización que agora mesmo teñen que quedar fora as empresas privadas que agora mesmo operan na base teletransportadas, ten que quedar fora a operación Sentinela, ten que quedar fora a UME, e temos que facer un servicio 100% público e de calidade e civil. E cando digo de calidade é porque temos compañeras e compañeros que a día de hoxe están traballando nos incendios forestais con uns traballos en precario de 3 meses.
Pedimos que se lle dé a formación para os lumes que están vindo de terceira, cuarta e quinta xeración incluso, que xa non só as compañeras teñen que ir a pagar lume ao monte, senón que teñen en moitos casos que defender os povos. No fomento de mobilidade da terra, queremos que se priorice o modelo de cooperativas de explotación comunitaria da terra. Pensamos que é un instrumento idóneo para acadar a unidade da xestión dos nosos montes. Co desenvolvemento rural, queremos que se restitúa todo o nivel de persoal nos centros públicos, deixar, porque pensamos que isto tamén é un problema de territorio de país, non só do noso monte, deixar atrás políticas que agravan as diferencias entre o rural e entre o urbano, isto é, temos que blindar todos os servizos públicos que existen no rural e incluso melloralos. Relacionado cos axentes forestais e medioambientais, sumo máis palabras da compañeira, dende Marea, a día de hoxe queremos pornos a disposición, xa fomos informados por medio do Comité de Folga das súas reivindicacións, pómonos a disposición dos axentes forestais e medioambientais. Pensamos que agora mesmo que están nunha situación límite, xa non só no tema dos horarios, sino en conciliación, piden un número de gardas que é totalmente inasumible, non teñen agora mesmo a escala que lle pertence, non teñen medios para poder desenrolar o seu traballo e, polo tanto, pois, no que atinxe isto tamén dende Marea presentamos enmendas. Pedimos tamén que os medios públicos de telecomunicación, a CRTVG e a Radio Televisión de Galicia, que manteña información constante para actualizar a información sobre os focos activos e controlados e que se elaboren protocolos na propia CRTVG, que elaboren protocolos específicos de comunicación para este tipo de situacións adversas ou perigosas para a poboación cando se producen este tipo de incendios. Xa para rematar, non queremos que este sexa un documento morto, salia con salia pedimos que exista unha comisión que fiscalice o traballo que se vai levar adiante, que non sexa un documento como foi o Plan Forestal do ano 92, que se meteu nun caixón e que non se cumpliu. E, polo tanto, pedimos unha emenda de adición onde queremos que se aprobe neste Parlamento a creación dunha comisión de seguimento para vixiar a aplicación efectiva das recomendacións recollidas no ditame, que pedimos que se reúna como mínimo unha vez ao ano. Por a nosa parte, nada máis. Non sei se tedes que fazer unha preguntiña. Sí, a comisión, en principio, a mesa reúnese creo que mañán e a comisión vai ser o martes. E non sabemos a orde do día nin os horarios, pero vai ser o martes, posiblemente. Sí. Perdón, pode? Bueno, son sensacións. Ainda non temos noticia deso, as emendas témolas presentadas e ainda non sabemos se van a aceptar ou non. Supoño que nestes días que se entablarán conversas para saber ata onde o Partido Popular pode recoller o que maioritariamente, aunque non pareza, pensa que é o que estamos recollidos nestas emendas. En Marea levamos, desde que empezamos a legislatura, ao lado das gandeiras e dos gandeiros, levamos, desde que empezou a legislatura, ao lado do Servicio Público de Defensa contra os Incendios Forestais, ao lado das comunidades de montes, e estas son as súas reivindicacións, non son as que recolleu o Partido Popular. É verdade que na Comisión vetaronnos a moita xente da que nos propuñamos, o Partido Popular trouxo o que eles querían escoitar, e elas querían escoitar, pero nós estamos dispostos a falar co Partido Popular sempre que estas emendas vayan adiante. Non sei se o Partido Popular terá a vontade de escoitar o primer partido da oposición, así como o resto dos grupos.
que recollen algún tipo de modificacións. Por exemplo, aquí neste Parlamento temos debatido moitas veces sobre o papel do Banco de Terras e nunha recomendación, pero sempre se olvidan dos recursos económicos e humanos. Entonces, non sirve de nada que digas que hai que facer plans de ordenación se despois non dotas de recursos orzamentarios para levar adiante estes plans de ordenación. Para nós, con este dictamen, sobre todo polas ausencias que hai neste dictamen, demóstrase que non hai esa vontade real de abordar o problema de país, e tamén porque eles poden decir que sí que hai unha preocupación pola ordenación do territorio, pero despois no seu dictamen realmente nos vemos moita ausencia deste problema. Non se fala prácticamente nada dos servicios do rural, e se queremos falar de ordenación do territorio tamén temos que falar, como decía moi ben Davide, das diferencias que se dan agora entre rural e urbano, e nos levamos moito tempo dicindo que a mellor prevención de incendios forestais é ter habitado o país, ter un rural dinámico, vivo, e entonces non sirve de nada que ti digas que defendes o rural, esta é a suposta legislatura do rural, cando despois vemos como no que leva de legislatura e tamén nos anos anteriores, o único que se fai é reducir servizos públicos no rural, pechar centros de saúde, pechar escolas, e entonces non sirve de nada que digas que defendas a ordenación do territorio e o rural, cando despois na práctica, e nós tamén metimos incluso no propio diagnose, aínda que as enmendas van a parte das recomendacións, partimos de diagnoses diferenciadas. Eu creo que eles parten dunha situación de país que non é certa, nunha situación de que todo vai mellor, e sempre tildan a oposición de facer discursos catastrofistas, pero realmente vemos como é mentira. O rural cada vez ten máis dificultades e a distribución da poboación é evidente, non? A concentración no eixo atlántico, e eles poden decir que non hai que obligar a ninguén a vivir. O que pasa que nos levamos moito tempo dicindo que, por suposto, cada quen ten que vivir onde queira, pero tamén debe haber dereito a vivir no rural con uns servicios mínimos. Entón, nos sobre todo o que vemos este dictamen é ausencias, e teñen a man tendida, pero realmente a man tendida, se a teñen, estarían dispostos a dialogar e a aceptar enmendas. Non vale decir que teñen a man tendida, pero despois decir que as únicas opcións válidas son as súas e aplicar a maioría absoluta. Sí, a ver, eu aquí, claro, quería tamén, bueno, a raíz do que di Paula, eles poden dicir que se aborda o tema territorial, pero dende fai un mes pa aquí vemos como hai centro médico do rural que non teñen para suplir un médico de cabeceira, como non están quitando pediatras nas provincias do interior, incluso aquí na comarca do Salnés, etc. Vemos como o plan de transportes o que fixo foi mermar o servizo que tiñamos as veciñas e os veciños que vivimos no rural, etc. E depois, no momento que nos intentan colar en vía Diario Oficial de Galiza un plan forestal onde se prevé un incremento de superficie arborada do xénero eucaliptus dun 8% ou un 26% de masas mixtas. Onde está a superficie agraria útil que necesitamos no rural para habitalos, como ben dicía a compañeira? Eu penso que é un absurdo, é unha mera propaganda. O sea, o Partido Popular cree no rural, así o levan dito desde que empezou esta legislatura, pero desde que empezou esta legislatura o único que perdemos é dereitos e servizos no medio rural. Entón, de nada nos vale unhas recomendacións que van quedar nun papel e que non se van a cumplir. Hoxe, a Consellería de Medio Rural está levando o 5% do orzamento total dos orzamentos da Comunidade Autónoma de Galiza. Entón, eu penso que iso non é apostar por un rural, senón, máis ben, todo o contrario, xa non só darlle continuidade ás políticas que viñan traendo, senón incluso agravalas para valeirar de contido canto antes as nosas aldeas. Sí, a produción que está prevista hoxe era no plan forestal era de 236.000 hectáreas, hoxe estamos por riba de 500.000 hectáreas, e ademais que, bueno, o Partido Popular fai un plan forestal para xestionar todo o tipo de foresta que temos, non só de eucaliptos, sino tamén de frondosas, cando non sabe certamente o que ten. Non fixeron un inventario forestal. O sea, como podes xestionar aquelo que non sabes que tes? É un sinsentido, non? E unha das nosas emendas precisamente foi esa, que se faga un inventario forestal para saber o que debemos fazer hoxe co noso monte.